imos eh, co relatorio eh, sobre o BIC a, a, a nominación co posible nominación logo como eh, bendita herencia cultural do ítem a foliada que é o nome co que se eh xenericamente se decidiu nomear o que é o baile comunal, sabedes a que nos referimos o baile do que nos falaron antes, la ourinda é máis marina como que facían a boal que era como os que tastes feito pola propia xente da, da colectividade, vale? Eh, para a, a colectividade, iso que é o baile comunal, xenericamente afoliada foliada, e aquí o serán. O que o poñente deste relatorio é Rafael Quintía Pereira, eh, que é licenciado en Antropología Social e Cultural, licenciado en Ciencias Económicas Empresariais, doutorando en Historia Contemporánea na Universidade de Santiago de Compostela e no CISPAC, no Centro Interuniversitario de Investigación en Países Atlánticas Culturais. Tamén é máster en Educación Secundaria Obligatoria bacharelato de formación profesional na Especialidade de Geografía e Historia. Exerce como antropólogo profesional na empresa aborígine eh, da que é a xoce fundadora e administradora. Mais é profesor Titor na UNED, onde imparte a antropología cultural, a antropología das religións, a antropología económica eh, e psicología social e, e falou dunhas porquerías aí atrás de non sei que tiñan que ver co sexo e, e vamos a ver, que son esos depravados antropólogos. No, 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 no. Bueno, Pode podes as súas redes para saber. Yo, no, no país. <laughs> para saber o que pasou con Rafa Quintía en 4 que ten. <laughs> é, ser, é, especialista, en <laughs> material, é, especialista en patrimonio e material e proxectos de posta en valor de patrimonio, investigador, formador e divulgador nos campos de antropología e da historia. As súas liñas de investigación centrase fundamentalmente no patrimonio e material. É, o seu traballo ten sido galardoado con cinco premios de investigación e ensaio, cinco, E, bueno, entre outros o Premio Xermada na Historia, o Ramón Piñeiro, o Vicente Risco de Ciencias Sociais, etc. É autor de máis de 20 libros, de varias obras colectivas e dun cento de artigos. No campo da antropología visual, ademais, realizou 11 documentarios etnográficos e históricos. É membro do Observatorio Internacional da Cátedra Unesco da Universidade de Valencia, do Comité de Europa, é membro fundador é presidente da Sociedade Antropológica Galega, vicepresidente da Asociación Galega de Antropoloxía Social e Cultural, a Gantro, a que se encargou o informe Víctor, que do o que falar agora, e é responsable de patrimonio da Xunta Reitora da Comunidade de Montes eh, Veciñais, en Común, en Salcedo, Pontevedra, membro do Comité tamén Académico de Amigos da Cultura Celta. Como vedes, eh, xente lida, xente lida, temos aquí conosco. Imos, imos escritar o relatorio e despois eh, imos facer unha cousa que as cuestións que vos pois, vayan xurdindo que queirás preguntar durante este relatorio guardadeas porque van ser abordadas na seguinte parte xa con, con Xulia Feixo tamén na mesa de, de debate no coloquio, de acordo? Entón, solamente agora o relatorio e despois pasamos ao coloquio, se vos parece ben. Cando queira, Rafa. Na, na bueno, moitas grazas a Guillermo pola presentación, a Sofía por convidarme a, a todos por, por estar aquí non? Eh, Había tempo que non viña a Mondariz Creo que a última vez que estiven aquí Neste mesmo edificio estivemos falando Sobre a linguaxe das campas Sobre tema tamén moi interesante eh, e eh, a última vez que estive nunha actividade da, da, asociación foi en, en Lugo en Lugo hai como 10 anos unhas xornadas en Lugo tamén xa o sea que si sí, bueno, eh, cuadro agora bueno, pois pues nada, moitas grazas eh, vamos falar entón, explicar un pouco que temos eh, tres cuartos de hora non? 40 minutos e logo podemos eh, falar e eh, debatir, que creo que é eh, o enriquecedor vou intentar eh, resumirvos da forma máis clara en que consistiu o, o traballo do informe para o BIC eh, foliada e para eso vamos a empezar pouco a pouco, explicar que é un BIC como se fai o proceso que é o patrimonio inmaterial, porque é un BIC de patrimonio inmaterial, e logo como se define o propio ítem que, que se pretende eh, catalogar eh, e proteger, non? Para, para entender un pouco eh, todo isto, porque <coughs> hai particularidades concretas que moitas veces non, non chegamos a entender de que, que significa o patrimonio inmaterial, non? A, necesidade de que o patrimonio inma inmaterial sexa un patrimonio vivo e dinámico, non un fósil, non? Se si fósemos unha cultura fósil estaríamos mortos, non? Entón vamos a ir eh, avanzando eh, O principio igual é un pouco máis eh, tedioso Porque vamos a tocar algúns conceptos Pero en calquera era momento Se si tendes alguna dúbida, alguna pregunta Tambén podemos podemos parar eh, Bueno, eh, o primeiro é clase, Que é un BIC? Non? Eh, un BIC, bueno, puxen eso porque Porque por desgracia un BIC que é a figura de maior protección dun elemento patrimonial no noso na nosa legislación, pois eh, logo na práctica efectivamente pois ten o mesmo valor que que un BIC de pintar, o sea, porque eh, as leis se si non se fan cumplir, se si non hai por moita lei que haxa, se si non se protexe o patrimonio, pois non serve para nada. Entón fixen ese guiño, non? Eh, o primeiro que hai que decir que a declaración de un ben de interese cultural, o ben de interese cultural é esa figura de máxima protección dun ben, que pode ser eh, patrimonio eh, tangible, intangible, pode ser material ou inmaterial, non? Eh, é a figura, como digo, de máxima protección según eh, a lei, neste caso, de Zaseis barra 1985 non? Eh, tal como está eh, definido na nosa constitución isto é interesante os BICs declaraos cada comunidade autónoma, salvo algunhas eh, parcelas que dependen do Estado. Non? Pero son as comunidades autónomas as que eh, declaran que bens son susceptibles de catalogarse eh, como BIC. E isto xa é un tema interesante, porque nos leva a preguntarnos por que Galicia, que é unha das potencias mundiais a nivel cultural, ten só so dous BICs de patrimonio inmaterial. Non sei se sabedes que só so temos dous BICs. Big, big naranja e cristal. <laughs> non, bueno, eh, vou me, vou erguer así, me escuta. Pollo isto, non te preocupes. non no, no te compliques. Ven. Eh, é sí, eh, eh, máis cómodo para vos. Sí. porque dixen que non me iba, que iba a falar sentado, pero... Que vamos a facer? Non se pode ser coherente en toda a vida. Sí, nada, non te preocupes. Bueno, decía que eh, que temos dous bics. Un é o patrimonio de Castelao, a figura Castelao, o seu legado, e outro é a carpintería de Ribeira. Mirade se si temos cousas que poderían ser clasificadas como bic. Entroido, danza, tal. No. dous. Depende, neste caso, xa vos digo, da comunidade autónoma. E seguimos a Cantabria, eu, o ano pasado tiven que revisar todos os, un traballo para o Ministerio, todos os fondos documentais dos bens de interés cultural, patrimonio material de todo o Estado, e eu encarguei-me de Asturias, Cantabria e Galicia, Cantabria ten 15 BICs. 15, vale? Eh, hai comunidades que teñen 30 vix. Bueno, pois pues, eh, Galicia ten 2. Por iso é importante que dende a xunta tamén se lle perda medo a declaración do patrimonio inmaterial como un elemento a conservar. Primeiro, hai un certo desconhecemento por parte dos técnicos. Non hai ningún técnico que pertenza ao campo da antropología. Entón, sabe, fala de patrimonio inmaterial e, e primeiro entran así en espasmos, despois, eh, unha vez que saen do xoc traumático, non saben moi ben como manexar a inmaterialidade. Non, non saben, a veces, nin siquera o que significa unha comunidade portadora. Non? Entón, bueno, é importante que, que pouco a pouco vayan perdendo medo a máis alá de calquera outro tipo de interés que poda haber, a declaración de, destes de bens. No? Eh, según define a lei, un ben de interés cultural é calquera inmueble Y vamos a leer directamente: es cualquier inmueble y objeto mueble de interés histórico, artístico, paleontológico, arqueológico, etnográfico, científico, técnico que haya sido declarado como tal por la administración competente. ¿no? También se pueden, pueden ser declarados como BIC el patrimonio documental y bibliográfico, los yacimientos y zonas arqueológicas, así como los sitios naturales, jardines, parques que tengan valor artístico, histórico o antropológico. La bueno, definición es eh, eh, clara. ¿no? Eh, na propia lei galega tamén definido nese sentido non? e eh, son potestade e potestade do Consello da Xunta de Galicia a declaración destes BICs non? Eh, polo tanto, como vos poño aí esa proposta pode ser iniciativa da Consellería competente isto é interesante non? ou pode ser iniciativa de algún colectivo é dicir, nos podemos mm, vou Bo volver tolo para arriba e para baixo sinto <laughs> nos podemos eh, propor a declaración de Vix. De feito, este, esta declaración, esta futura declaración de Vix, nace dunha declaración anterior, dun intento de declaración anterior que era o do baile galego, que nace de iniciativa eh, social, de, de colectivos. Non? Entón, nos podemos propor. Non? Outras veces é eh, a propiedade Xunta de Galicia a que decida a administración que, que elementos poden entrar neste en, en proceso. Eh, segundo establecido nesta lei, que vos cito aí, para que un elemento patrimonial pase a formar parte do Registro Federal de Bens de Interés Cultural, compre que se incoe un expediente administrativo. ¿No? Eh, esta é a fase na que estemos. Hai que incoar un expediente, ese expediente logo sométese a opinión pública, tú podes facer alegacións, e a partir de dai ¿no? se redactaría o expediente final e, se si, si, corresponde, a, a declaración. O expediente resolvese por acordo do Consello de Goberno da Comunidade Autónoma, no? mediante decreto. Eh, e aí está a legislación eh, aplicable. Ben, isto é importante, non? porque para poder incoar un proceso de declaración ten que haber unha documentación dese de ben. E as especificacións que establece a lei é que ten que haber unha descripción detallada e precisa que permita a identificación do ben. Ten que a, eh asociarse ese ben a unha categoría, non vou ler todo isto, ¿no? E no caso de que sexa un ben inmaterial, ademais da descripción dos seus aspectos intangibles, identificarase o seu ámbito especial e temporal cando sexa necesario, ¿no? Entón, para encoar ese proceso, a Xunta Necesito unha ferramenta de traballo. E nos, o que fixemos, foi un informe técnico que unha ferramenta para que eles traballen. Isto é, é importante entenderlo. Non é a declaración. É unha ferramenta. É como se un concello quere poner en marcha, non sei, facer unha biblioteca e pide un proxecto arquitectónico. E logo eles deciden. Entón, nos, o que fixemos neste caso, con Bea, con Xulia, con, con Félix e eh, eu, eh, foi facer un informe que cubra esas especificacións que demanda o proceso de incoación na descripción do ben. Dendo unha perspectiva, obviamente, o máis amplia posible. Non? E cal esa perspectiva? Bueno, pois para entender como se ten que definir un ben deste tipo, hai que entender o que é o patrimonio cultural. E hai que entender o que é o patrimonio cultural inmaterial, senón é imposible describir de un ben. Cos bens materiais arqueolóxicos é fácil, verdade? é algo tangible poderlo tocar, está aí, ten un área de protección, é, pero cando falamos de inmaterialidade non? é moito máis complexo, porque a inmaterialidade está en nós, eh, digamos son os lentes cos que vemos o mundo é a cultura, a cultura, non? ese molde mental compartido por unha colectividade. Entón, claro, moitas veces describir esos, eses fenómenos que se plasman en realidades sociais e culturais é complexo. Definir quen é o portador ou non é, é complexo. Cando é algo moi específico, non hai problema. A obra de Castelao, pois é de Castelao. Pero se si nos queremos imaginar, proteger a lingua, quen son os portadores? Todos os que falan a lingua, os profesores de lingua, os escritores, a xente da cultura, a cultura da xente, que, quen son os portadores. Non? Entón, ese é o problema. Por lo tanto, o primeiro, agora vou me sentar, é definir que é patrimonio cultural. O patrimonio cultural é a herdanza cultural propia do pasado dunha comunidade mantida a actualidade transmitida de xeracións en xeracións. É dicir, un fósil, un oxeto que non mudou, un relito metido nunha redoma de ámbar, Non é un patrimonio cultural vivo mantido e actualizado. Para que algo este vivo, esa é a declaración, non, de eh a definición de patrimonio. Eh, ten que ser algo que se foi transmitindo de xeración en xeración, como pode ser a lingua, como pode ser eh pois non sei, a música, como pode ser o baile, como pode ser a gastronomía, o que queira. Obviamente, como a sociedade cambia, o pobo cambia, esa transmisión vai sufrindo procesos de adaptación aos novos tempos, non? Porque senón a nosa cultura sería unha cultura morta, non? Hoxe en día a nosa cultura non é a mesma hoxe que hai 100 anos, nin que hai 200 anos, nin que hai 400 anos, non? Porque seguiríamos eh, anclados. Entón, hai un proceso dinámico de cambio, non? Eh, esta definición, ademais, ben marcada pola Convención sobre a Protección do Patrimonio Mundial e Cultural de, da Unesco, non? Eh, e despois hai un aspecto importante, que o concepto de patrimonio cultural é subjetivo e dinámico. Quer decir que muda co paso do tempo. Pensemos, por exemplo, que sucedeu finais do século XIX. Tiraronse un montón de de murallas medievais das cidades porque o progreso demandaba o crecemento urbanístico, ninguén consideraba que unha muralla medieval fose ben a conservar, non? Entón, tiránose. Hoxe en día, nosa sensibilidade é diferente, consideramos que ese era un patrimonio, un legado herdado xeración tras xeración, que ten un valor histórico e cultural e debería ser conservado, non? Pero, por exemplo, estamos destruindo un montón de patrimonio industrial cando en outros países, Países Baixos, Gran Bretaña, están conservando, porque aínda non temos desenvolvido a sensibilidade cara a ese patrimonio. Dentro de 50 anos diremos, oh, que barbaridade, destruimos Bueno, pois, se si iso pasa co material, que o podes ver, que o político de turno pode facerse unha foto alao, eh, facer unha pasarela por un cartel e quedar ben, imagínate co, co, é, co inmaterial. Que o inmaterial non quere decir que sexa todo intangible. Eh? Patrimonio inmaterial eh, inclúe elementos eh, materiais. No? Entón, é, polo tanto, dinámico. Cambia. Mm? E é subxectivo. Depende da comunidade o que para nós é patrimonio, para outro pode non ser patrimonio. Por exemplo, en Escandinavia teñense desviado autoestradas porque pasaban por unha xeografía mítica, un lugar onde habitaban trolls ou nomos. Bueno, se ti llevas a xunta e dis: móvame esta autovía, porque aquí na mañancinha de San Joan aparece unha moura peitando os seus cabelos, xa gripan, no? Dice, te está aspirado. Bueno, pois, esa sensibilidade cara ao relato mitolóxico enraizado nun territorio, Existen outros países. Entón, isto é algo subjetivo. por exemplo, para min pode ter moito valor o cheiro ao mar. Eu, que tiven que vivir e traballar en Madrid, iba ás pescaderías a cheirar peixe porque tilla un mono, porque necesitaba cheirar o mar. Para min é algo que entronca coa miña cultura, que me conecta a un territorio que forma parte da miña identidade e para min ese cheiro cando a maría está baixa, sería un cheiro a conservar en Pontevedra temos outros cheiros que non é necesario conserválos pero o cheiro a mar que quero decir? que o que nos declaremos ou consideremos patrimonio é subxetivo depende da nosa sensibilidade e do que nos queramos e debería ser cada comunidade humana a que defina o que é patrimonio para eles que pasa? que normalmente o que definen dende fora o che din o que é ou a clave quen é o que fala pola comunidade e di o que é patrimonio o que non este é o problema que moitas veces os que falan por nós pois non escoitan, non? Eh, ou non saben ou non queren. Entón, é importante entender isto. Dinámico, é dicir, muda, ten que ser vivo, ten que ser herdado e transmitido e é subjetivo. Non? Eh, e que é o patrimonio inmaterial? Xa sabemos o que é un BIC, sabemos o que é o patrimonio, que é o patrimonio inmaterial? Pois aí téndese... O patrimonio cultural inmaterial que se transmite de xeración en xeración que é recreado, que significa que algo é recreado constantemente. Cando algo é recreado constantemente, obviamente, eh, ten cambios, eh, actualízase, porque somos unha sociedade viva. Cada xeración aporta, achega cousas, non? E hai outras cousas que se perden, non? Pois eh temos eh, moitas veces Eh, bueno, vamos a acabar coa definición, É algo recreado constantemente polas comunidades e grupos en función da súa contorna, da súa interacción coa natureza, da súa historia, infundíndolles un sentimento de identidade e continuidade, e contribuindo así a promover o respeto da diversidade cultural e da creatividade humana. Sabedes que sin diversidade cultural Estamos condenados á extinción. O sea, non vos preocupedes polo cambio climático que, si desaparece a diversidade cultural, palmamos moito antes. Non? Ter moitas solucións posibles, moitas formas diferentes de estar no mundo. No mundo nos garantiza que, cando colase un sistema teñamos alternativas. Entón, decimos que eh, se recrea en función da contorna da historia e aquí é importante é un sentimento de identidade. Fixade vos, cando un analiza, por exemplo, hai alguén aquí de Cantabria? Non, isto vas emitir no Netflix en Cantabria ou no? non? Non. Cando un analiza os bics de Cantabria... Non, a que non vale, bueno. Cando un analiza os bics de Cantabria, moitos dos bics de Cantabria, de patrimonio inmaterial, non son patrimonio inmaterial. É un escándalo. Son creacións escenográficas para con danzas in, alguna inventada para posta en escena nun escenario. Non hai comunidade portadora, non hai transmisión interxeracional e non nin sequera hai un sentimento de identidade. O, ainda que o sentimento de identidade construes a partir dai, se si é un signo de, de identidade a esa colectividade, pero moitas desas danzas son, son eh, postas en escena de danza ou coreografías creadas. Non? Entón, é importante entender eso, ¿no? Eh, por lo tanto, ten que haber ese sentimento de identidade e ese dinamismo, ¿no? Eh, que lle vai otorgando pues, cada, cada cultura. Hoxe en día moitas veces tendemos a a falar de cultura como un algo positivo en si sí mesmo, no sentido de que cultura é eh, bueno, cultura é eh, antropofagia, cultura. ¿eh? Pero hai cousas na cultura que non que poden cambiar. É igual que o concepto de tradición, non? Que o concepto de tradición? É, bueno, isto é un melón complicado, pero é é toda a vida. E cando dis toda a vida, que é o que lembra o teu avó? Coño, eso non é toda a vida, eso son son tres xeracións máximas, non? Entón, a tradición muta. O que hoxe é innovación, dentro de 100 anos será a tradición se si se conserva e se transmite, non? Entón, co co tema do do patrimonio eh e o patrimonio inmaterial pois eh, pasa así, non? Eh, ten que haber, é normal que haxa eh, unha, unha recreación. E a veces quedamos un pouco mm, suxeitos a unha visión bucólica, romántica, folclorizada do que é o pasado, non? É dicir, bueno, pois como como hai cen anos, pois bailaban, non sei, descalzos, pois hai que bailar descalzo. Bueno, igual bailaban descalzo porque non tiñan calzado, non? e, e, e hoxe en día non ten sentido bailar descalzos, non? O, o, o que hai que entender é cal é o fin, a función, a esencia do ben, non só so a estética, non? Non non temos por que vestirnos, non, como hai 200 anos, porque a sociedade actual non é, non é a de hai 200 anos, nin temos por que comportarnos como hai 200 anos, porque entón teríamos problemas, igual non podían nin estar a maior parte das mulleres aquí, porque os espazos de socialización hai 200 anos, ou hai 100 anos, ou hai 60 anos, eran diferentes, non? Entón, a, a cultura vai, vai mudando según o que nos queremos. A veces según o que nos queremos, outras veces froito de procesos de aculturación, de colonialismo cultural, e outras veces por procesos de resistencia, novas fórmulas non? De, de resiliencia. Vale. Eh, o patrimonio eh, inmaterial está definido no artigo 93 da lei 5 216 do 4 de maio, a última lei de patrimonio da Xunta de Galicia, non? e enténdese, aquí xa especifica máis, patrimonio cultural e son os usos, representacións, expresións, coñecementos e técnicas, xunto cos instrumentos, objetos, artefactos e espazos culturais que lle son inherente, quero decir, que o saber de Zoqueiro é patrimonio inmaterial, pero as ferramentas, o seu taller tamén é patrimonio inmaterial en da que sexa tangible. O baile é patrimonio material, ten que ver coas expresións, coas representacións, coas técnicas, verdade? Eh, pero os, ou, a, música, pero os instrumentos, os espazos tamén son patrimonio inmaterial, non? Que as comunidades, os grupos, en algúns casos, os individuos, isto ven pois, por figuras como Castelao, non? Eh, recoñezan como parte integrante do seu patrimonio cultural. Isto é importante que as comunidades recoñezan como parte do seu patrimonio, pero pregunta, a miña pregunta é, pregúntase aí sempre ás comunidades que recoñecen eles como patrimonio deles. Claro, se si partimos da idea que os representantes políticos representan a comunidade, pois poden falar con, por nós. Pero, realmente, son... E que a comunidade? É a comunidade parroquial, o Concello, é o Estado, e a autonomía... Claro son cousas que quedan aí, non? No, no aire, non? Eh, os ámbitos do patrimonio inmaterial, polo tanto, son a lingua, vale? Como vehículo do patrimonio cultural material, cousa que parece que se esquece moitas veces, a lingua é o principal eh, ben a proteger do patrimonio inmaterial, porque é a ferramenta de transmisión de toda a cultura, a toponimia, tan importante en Galicia, as tradicións e expresións orais, as artes do espectáculo, en especial a danza, a música, Vale, pero non toda a danza e a música son artes do espectáculo. Non? Eh, as representacións, os xogos, os deportes, os usos sociais, rituales e actos festivos. Cando falamos do baile comunal, podemos estar falando de tradicións, de expresións orais, pero tamén de usos sociais, rituais e actos festivos. Non? Os coñecementos e usos relacionados coa natureza e o universo e as técnicas artesanais, tradicionais, actividades productivas e procesos. Aí poden entrar os músicos tamén, e os, e os o xente dedicada á formación. Ben, entón, xa sabemos o que é o BIC, xa sabemos o que é o patrimonio e o patrimonio material. E creo que é importante aclarar non estas ideas. Que fixemos eh, no informe? Bueno, aí tendes o esquema do informe. Unha definición etic e justificante eh, e justificación da declaración. Definición etic é un término que usamos en antropología. Hai unha unha definición pode ser etic ou emic. Etic, digamos que é unha definición objetiva feita dende os, os estudiosos e a emic é a propia explicación que dá a comunidade participante, non? Eu podo decir, pois este é un mito eh, de creación que explica un mito, eh, non sei, cosmogónico que explica como naceu o lume, tal, e a persoa te pode dicir, "Non, non, o lume naceu así, a nosa historia foi transmitido, son as dúas perspectivas, non? E é importante ter en conta as dúas perspectivas hai unha parte de datos históricos, fontes documentais. Vamos a, a revisar que é o que se dixo, que é o que se sabe do baile comunal a partir dos textos que temos de carácter etnográfico. Vamos a ver onde se localiza. Estamos seguindo especificamente o que pide ese proceso para a encoación, os datos que solicitan. A súa implantación, a presenza no territorio, o rexisto científico das persoas portadoras, isto é moi importante, quen é a comunidade portadora, porque esa é a clave no? porque a comunidade portadora será o interlocutor válido tamén no? eh, a conservación e reintegración unha diagnose, é dicir, facer un adafo, cales son os riscos as fortalezas, isto todo non é inventado que che pide, eh, é o que che piden para poder logo poñer en marcha o proceso de, de declaración se vai adiante, os riscos que ten o ben as fortalezas se si fosse un ben material, se si fosse por exemplo, un amamo, un petroglifo, pois pues dirían está nunha zona, hai riscos de escorrentía de terras, hai riscos de lume, hai risco tal eh, bueno, pois pues, os bens inmateriales tamén teñen riscos riscos da culturación, riscos de folclorización, riscos que derivados da turistificación, hai moitos moitos riscos, non? Eh, as medidas de salvagarda que se poden implementar son propostas e logo incluímos tamén, por suposto, un glosario de termos por, para que os que lean o informe ou usen como ferramenta entenda, se si teñen algunha dúbida, non? Unha bibliografía e unha serie de, de anexos, incluindo as definicións emic do ben foliada, non? Falouse con un montón de xente, portadores, que nos digan que é para vos, neste caso, que é para vos unha foliada. É importante, como perciba a xente. Por que? Porque o patrimonio cultural é subxetivo, dinámico, e son as comunidades as que deben decir o que para eles é. Hai que escoitar as comunidades, non? Ben, a partir de aí eu vou Encántame estas postais Eu colecciono postais de gallegos e gallegas Con patelas e pandeiros E cruceiros Encántame esta collina de internet Pero ahora cada día é máis difícil É unha tradición que se está perdendo non Ese merchandising tan bonito que había Ben eh, Que iba a decir? se me foi xa se me foi a pinza a... Ah, bueno, eu vou falar exclusivamente porque logo no debate podemos falar de moitas máis cousas do que a definición do ben, porque do nome, a implantación, vale. Entón, eh a foliada eh como definimos. Bueno, pois tendo en conta a definición de patrimonio inmaterial e tendo en conta a idea de que un ben para que se echa patrimonio inmaterial ten que ser vivo, dinámico e non pode ser algo imutable, un fósil, eh unha, unha intentando unha definición o máis amplia posible, tendo en conta tamén que no espazo da foliada non só é música, non só é baile, sino tamén un espazo de socialización, de endoculturación, de transmisión non? Eh, interxeracional, pois, unha proposta que, que achegamos a esta foliada e a manifestación musical festiva popular específica de Galicia eh, dos galegos e galegas, porque isto é importante, porque ti non tens por que estar en Galicia para manter vivo unha, a túa cultura. Os emigrantes cando marchan levan a súa cultura na, na mochila, non? caracterízase por ser unha manifestación social participativa. Isto é importante. Se si é social participativa, non é o mesmo que unha suma un escenario a tocar a gaita que estemos aquí bailando tocando a gaita. Vale? Eh, manifestación social participativa comunitaria Vale? Isto é como con entroido. Cando te vas a un entroido, é máis xente mirando que participando, eso é unha posta en escena. Eso é unha teatralización. Vale? Eh comunitaria cun alto grado de improvisación que teña certo grado de improvisación e espontaneidade non quere decir que non haxa unha estructura ou que non haxa unhas normas ou uns saberes, unhas prácticas de facelo non? pero conserva ese, esa eh, espontaneidade de improvisación que nace da propia comunidade que se autoorganiza para pôr en marcha este tipo de, de, de actos, non? que se produce simultáneamente o canto, o baile, a práctica instrumental de, da música tradicional, incluso outros outras figuras do patrimonio oral tamén formaban parte da das foliadas. Eh, entendida esta como o resultado aberto en constante dinamismo dos diversos e numerosos procesos de transmisión, creación, selección e incorporación dos saberes e patrimonios musicais relacionados co ben eh, a foliada, estamos falando, utilizando ese termo para, para entendernos, ¿vale? está amplamente extendida e asentada en toda a xeografía do territorio administrativo galego, do territorio Galicia Estremeira, en outros lugares onde existen comunidades galegas que elevan a súa cultura con eles. Eh? Do mesmo xeito existen outro tipo de, de reunións, eh? finalidades tales como Magosto, festivais de música, donde está presenta música, está presenta o baile, pero ten unhas particularidades culturais non? Eh, diferentes. Non? Como exemplo da extensión, hoxendía falamos, non? tamén temos, gracias á bibliografía, aos textos xenográficos, sabemos a súa extensión pues, nos anos 60, nos anos 40, nos anos 20, nos anos 30, ¿no? está extendida en todo o territorio. Eh, hai lugares onde Está máis vivo, sabemos que houve un momento en que esa cadea de transmisión sufriu en eh, mermas, casi se perdeu en moitos lugares, eh, a partir dos anos 70 empezouse pouco a pouco, non, a a restablecer. Eh, achegamos en neste caso un inventario de todas as foliadas que pudemos eh, localizar no ano 2022, hai que ter en conta que tivemos a pandemia polo medio, hai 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 unha repercusión non neste tipo de, de eventos, Esa, van nun anexo tamén, porque be vechan pero como, como un exemplo, pois pues que saibades que o 25% se fixeron na Coruña, o 45% na provincia de Pontevedra, o 19% na provincia de Lugo, e o 7% na provincia de Orense. Un 1% na Galicia Estremeira e un 1% noutros territorios da península, normalmente vinculados tamén centros galegos e asociacións eh, da migración. Non? Polo tanto, está amplamente extendido e estaba amplamente extendido. A denominación, obviamente, dentro da homoxenidade da nosa cultura e da nosa lingua, por suposto, tamén hai unha riqueza eh, fruto da diversidade e das particularidades. Así que eh, hai diferentes denominacións ao longo de todo o territorio. ¿no? Que nos está dicindo que haxa diversidade? Que un ben rico, vivo, dinámico, é transmitido xeración tras xeración. Por eso xera esa riqueza en termos, non? Alguns dos termos documentados, baile, baile de pandereta, baile das pandeiras, eu lembro, por exemplo, facendo recollida en Mesía, chamaña baile, eh, xa, baile de pandeiras, non? Facía nunha, nunha pendeira, tal. Baile de panderetas, bailes dos domingos, baile, bullada, festa, eh, Festa das Casas fía, Fiada, Fiadeiro na miña parroquia sempre se chamou Fiadeiro e as mouras van ao Fiadeiro bueno, tamén iban ao baile do Vergela Marín pero eso foi despois porque os mitos tamén se actualizan non? Filandón, foleada, foliada, foleada frasca, foliada, marito bueno, e seguramente vos coñezades incluso a outras denominacións que igual non están aí que estaría ben tamén e eh, documentalas. Xunta de espigas, por exemplo, en Marcón, lembro hai moitos anos que recuperaran unha. Eh? Así que, Eh, se tomamos ¿no? como referencia os diferentes diccionarios históricos do noso idioma, sabes que incluso hai unha página web diccionario e diccionario onde se compilan todos esos diccionarios ¿no? eh, comprobamos como hai unha serie de conceptos que están imbricados na definición do propio B ¿no? o concepto de festa, xeralmente nocturna bueno, xa o nome serán fai referencia ao momento ¿no? onde se facía, ou ¿no? se si vas a Extremadura pues, se llaman seranos ¿no? a esos encontros Bien, eh, do baile, música e canto están sempre presentes na definición de foliada, sendo o termo máis utilizado para referirse a esta xuntanza. Non? Así que, por que se colle foliada? Primeiro, porque hai que porlle un nome. Non podes chamarlle o Vic, festas da casa, foliada, marito, monete, porque porque non é, é práctico, pero que se lle poña un nome non quere decir que se exclua toda a riqueza lingüística e os termos, e máis, hai que conservalos, non? Entón, foliada, porque é a denominación máis empregada para referirse o ben, e a máis extendida xeográficamente. Outra cousa importante, que as palabras son polisémicas. O termo foliada tamén ten outras acepcións, fa referencia en xeno no musical, se si ti te vas aos entrudios de Manzaneda a foliada é o teatro popular creado polo povo no marco no entroido, pero tamén a palabra foliada defínese como esa reunión nocturna da xente para divertirse, cantar, bailar, bueno, o que ve des aí según a definición RAC. Así que que unha palabra teña diferentes significados non invalida eh, o termo como o termo eh, máis eh, extendido é máis utilizado e resulta eh, identi eh, identificativo, non? O identificable. Eh, cando un xa chega a documentación histórica, pois temos os, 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 traballos de Vicente Risco, Fraguas, Eladio Portela, Xaquín Lorenzo, Mandianes, Carmelo Lisonto Lozana, xa nos anos 60, Mariño Ferro, moito máis reciente, eh, etnógrafos como Gonzalo Reboredo, Xoxe Chau, Claudio González, todos estes autores, e moito máis, falaron e describen este ben, en diferentes momentos da historia. Vale? Na nosa historia, fundamentalmente, dende o último finais do no século XIX, non? hasta os anos eh, 70. Non? eh, contamos con eso porque é importante, porque sabemos como eran e sabemos como son e podemos definir como queremos que sexan, porque depende de nós como comunidade eh, eh, portadora. Non? Eh, entón, o importante é saber para que sirve e cale a función máis alada estética. Ten sentido que hoxe en día, por exemplo, sabemos que históricamente as foliadas facíanse nun período concreto do ano, que ten a súa lógica absoluta. E é o momento do ciclo invernal, o que empeza agora en defuntos, isto que chaman agora os modernos jalopín e estupideces así, o, o, o tempo vai de defuntos, e a xente é explícita cando falas, ata o martes dentroido. Ese é o tempo tradicional donde se celebraban serán ruadas foliadas, porque é o momento invernal, o momento onde hai menos traballo agrario, o momento de menos luz, de, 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 de máis frío, de máis introspección, de estar na casa... E o momento onde a a vida social do povo se resinte, os espazos de socialización son menores que cando ti estás traballando no campo ou estás na colleita ou estás facendo os traballos comunitarios onde a socialización é maior. E non hai festas patronais normalmente, salvo, bueno, na miña parroquia somos así, celebramos San Martiño, né, ¿no? que é en novembro, pero bueno. Pero vamos yo permitir. En todo caso, eh, hai moitas menos festas patronais, hai menos oportunidades. Entón, igual que a a, a vida natural ...morre, a vida social también se resinte y es necesario este tipo de eventos. ¿Qué días se hacían? Depende. ¿Quedan cinco minutos? Ah, vale. ¿Tan rápido? Vale. Vale, pues nada, ahora resuelvo las 20 siguientes eh, diapositivas en eh, cinco minutos. Bien, eh, ¿qué quiero decir? Que se hacían en ese momento, porque en una sociedad agraria que tiene esas particularidades. ¿Ten sentido hoy en día limitarse a ese espacio o podemos hacer foliadas todo ano? eu creo que poderemos fazer foliadas todo ano, porque a sociedade é diferente, non nos dedicamos todos ao traballo ao campo, entón, eso que é un ben vivo, non? é o que nos queramos que sexa. Eh, a comunidade portadora, outra das grandes cousas fundamentais, quen é o portador deste, deste ben? Vos quen credes que son os portadores do da Foliada como espazo de socialización, de baile, de canto? Nos, somos nos, eso se me queda ver. Eh? todos, verdad, todos, un, un dos grandes problemas que houve, por exemplo, coa proposta do patrimonio inmaterial galego-portugués que presentaron Ponte nas Ondas, era que a nivel da UNESCO, de, defíname a comunidade de portadores, digo que che, mando o censo de, de toda Galicia e o norte de Portugal, é un problema. Cando algo moi amplio, a xente O sea, declarar patrimonio inmaterial a ensaimada é fácil. Poste, pero claro, patrimonio inmaterial de Galicia, Norte de Portugal, comunidade de portadoras. Ben, pois, consideramos portadores ou portadoras a todas as persoas que posúen saberes, coñecementos, técnicas e métodos relacionados co estudo, memoria e vivencia do baile e da música tradicional galega no contexto da foliada en calquera dos planos prácticos nos que se pode dar ou verse relacionado a execución, a transmisión, a investigación, a artesanía, todo eso forma, seguindo os patróns da definición do patrimonio, a comunidade de Non? Así que todas aquelas persoas que por nacemento, residencia ou inmersión cultural, un non é de cultura galega por nacer en Galicia, ten a cultura galega si é endoculturado nesa cultura. Así que poden nacer donde queras, que se ti és educado nos parámetros da cultura galega, é exportador da cultura galega. E máis, podes estar fora, eu vou fora e podo levar a miña cultura. Non? Entón, isto é importante. Non? Por nacemento, residencia e inmersión cultural nos territorios da Galicia cultural, non? que ativen nas súas vidas a vivencia da foliada. Ben, eh, e son, polo tanto, herdeiros e transmisores dese, dese legado. Teríamos entón os intérpretes, cantadores, instrumentistas, bailadores, mestres, mestras, os, o alumnado, por suposto, de canto, de baile, de práctica instrumental, os informantes patrimoniais. A ver, estas categorías non son excluentes. Eu podo ser cantante, practicante, eh, informante, artesán, pero son ítens, é, un, é unha taxonomía, non son categorías analíticas que se utilizan para, para clasificar, non? para que non diga non, é que este non é. Como que non? Sabes? Non, é que el, el, non, non, non baila, non, pero toca, ou canta, ou transmite. Ben, informan, teñen ese legado. Non? Eh, artesán, luthiers, investigadores, investigadoras, compiladores, personas eh, individuais. A ver, un investigador tamén unha persona individual, vale? pero nos referimos que non pertenza a ese colectivo. Non? Entón, que, Sí, normalmente todos somos personas individuais, mentre non se demostre, tamén somos personas sociais. Eh, características, así moi a correr, é patrimonio inmaterial, é un ben herdado do pasado, transmitido de xeración en xeración, como ben cultural e dinámico, vivo, reactualízase, sempre que siga cumprindo unha función social, se reactualizará, Eh, se non Sinón podemos facer arqueoloxía cultural, desaparece unha tradición, a rescatar do Paleolítico e a recrear, vale, pero perdeuse a transmisión interxeracional. Xa non é un patrimonio vivo, xa non é un patrimonio inmaterial. Nós é eh, algo que podemos recuperar, que podemos patrimonializar, pero perdeuse, non? Esa esa danza, non? Xa non quedaron comunidades portadoras de talla lítica Eh, de non sei, de unha dunha punta de lanza solutrense en forma en forma de, de folla de laurel. Bueno, que saibades que os mariñeiros da zona da guarda siguen practicando a talla lítica, eh, para facer pesas, eso é impresionante, como se facían eh, no prehistórico. Quer decir que somos un fósil, non, somos unha potencia cultural tan grande que temos un uns, unhas capas estratigráficas culturais que afondan moito as súas raíces. Está ligado a unha comunidade portadora, non é un espectáculo, polo tanto é algo participativo, inclúe baile, danza, eh, música, canto, non? E é, sobre todo, un espazo de socialización e endoculturación, é dicir, de transmisión da cultura. E agora, eh, Guille, xa, xa vou acabando, non? Eh, Vou ler este, un par de parágrafos que creo que son importantes. ¿no? Este que Na actualidade, a música e o baile tradicional, os saberes técnicos relacionados con eles, transmítense a través do tecido asociativo, é dicir, da sociedade, ¿no? e das escolas de ensino, regrado tamén e non regrado, da agrupacións e proxectos musicais relacionados coa música tradicional, e das dinámicas vivas que se producen nas incontables foliadas que se organizan en todo o territorio galego. É dicir, a transmisión producense en moitos ámbitos diferentes non hai ninguén que teña o monopolio da transmisión da cultura eh, musical. Non? E todo este tecido colectivo relacionado co Ben está formado por unha rede complexa da que forman parte innumerables entidades de tamaños non? E, e de alcance moi variable e, polo tanto, é unha comunidade de portadora amplia e rica que ten que ser escuitada e teida en conta, máis alada a proxección mediática que poda ter calquera. Pero a comunidade portadora Como dicíades antes somos nos, nos. somos nós, que bonito queda. Eu tamén me incluo porque son gaiteiro. Bueno, toco a gaita, das que ser gaiteiro xa é. bueno, hai 30 anos pero estou a gaita. Ben. E como decíamos xa con isto termino eh, Guille, é eh, un espazo, bueno, se sou vou un minuto por riba. Na. Si, si, si. Está desaburrido, xa non? É un pouco paliza isto, pero creo que é importante transmitir estes conceptos, claro non? Claro, sí. claro, ben. Non, non, quero, quero dicir que que cheques ao, ao remate do argumentario. To, estou argumentando, sabes, que hai un inicio nudo de senlace, estou vendo como fago de senlace. Son as foliadas, entón, hoxe en día, a, as foliadas siguen sendo estes espazos, non? Abertos a aprendizaxe, a transmisión informal, espontánea, imitativa, de endoculturación, sociabilidade, de negociación de prácticas corporais, vocais e expresivas, e lugares privilexiados para a pervivencia, conservación e reintegración da música e o baile tradicional eh, galego. Mm... Non me paro con isto. Mm... Só so quero decir estas dúas características para entender o ben. E entender que isto, cando se iniciou aquel proceso de declaración do, do baile, Era unha iniciativa moi interesante, obviamente, loable, aplaudible, que a xente que teña montade non por, por por en marcha a protección e a conservación do noso patrimonio, pero, obviamente, como todo se somete a prova, a ensayo, vamos aprendendo todos, tiño unha eiva, non? Que o baile non se entende sin a música e sin o espazo donde se desenvolve e sin a comunidade de portadores. Por eso, o voto ese tipo de, de, de alegacións que enriqueceron a proposta, non? que despois debatiremos. A mí me parece unha idea moi interesante tamén, a veces, sobre todo en determinados ámbitos políticos é mellor que non intentes innovar porque non che dá, sabes? É mellor que copies un pouco tamén o que se fai en outros sitios que funciona. E o caso do Afelnóz en Bretaña foi un exemplo dun espazo de socialización, de transmisión da cultura onde se conserva o baile e tal. E decimos, bueno, como podemos conservar sin facer 20 vics a música, o baile, o canto, a transmisión, a socialización? Pois o ámbito máis paradigmático e icónico era a foliada. Entón, eso engloba todo e creo que é importante, porque engloba dende a ensinanza máis reglada, menos reglada, dende os mestres, dende as agrupacións folclóricas, hasta os colectivos formais informais, eh, con personalidade xurídica sin ela, o espontáneo, a veciñanza, o músico, o gaiteiro, engloba todo esas posibilidades. Non? Entón, eh, o importante foi entender esas características para que a partir das características que definen o ben, nos, como comunidade portadora, fagamos o que consideremos que é mellor se si o facemos no verán, se si non o facemos no verán se si temos que ir con zocos ou podemos ir con unhas converse, eh, todos este tipo de elementos que forman parte das propias dinámicas eh, dun mundo que cambia que cambia e eh, nos cambiamos con él, non? entón, que a foliada está amplamente extendida esta principal característica en toda a xeografía galega ainda que as súas denominacións varían, non? que ten unha serie de características específicas que se repiten, que son abertas á participación comunitaria Polo tanto, un fe, o festival de Ortigueira non unha foliada, non está aberta a participación comunitaria. Entón, é importante entender as características mínimas para saber o que é unha foliada do que é unha, unha, foliada. Eso non quer decir que un concerto non poda acabar logo nunha foliada, pero é, é diferente, non? Comunitaria en todos os planos mencionados, a práctica vocal, o vocal, instrumental e o baile. Son lugares de encontro e de socialización, polo tanto, ese é un dos elementos esenciais que se debe conservar, se si eu estou facendo unha escenografía representando unha foliada con actores de teatro, non é unha foliada, é unha representación, non é un espazo de encontro e socialización. Non? Ben, desponde a prácticas dinámicas con alto grado de improvisación e plasticidade e son espazos identitarios de endoculturación e aprendizaxe de frute da música da lingua e do patrimonio cultural. E eu xa con isto eh, concluo. Por suposto, o informe é moito máis amplo, inclúe pues, pois, todas esas medidas de salvagarda, riscos, e, como vos digo, é unha ferramenta para que con isto podan traballar. No, eh, e logo eles definirán, modificarán, porque non, sei, non podemos facer máis, escoitarán outras propostas, outras suxerencias, e esperemos que, por unha vez, pois, tendo en conta todo o apoio que recibiu e todos os amigos e amigas que colaboraron con nós e que, e que e temos ese interés non? en que isto vai adiante, se conserve ese dote de da mellor figura posible, polo menos a nivel legal, para que se siga transmitindo este, este importante ben con todo o que leva implícito, pois poda ir adiante da mellor forma posible, que a maior parte da xente se sinta integrada, partícipe, e a partir dai, pois nos decidiremos como queremos que, que sexa isto, ou non sexa, non? Tendo en conta sempre a estrutura, o fin e a definición. E vos deixo aí no aire unha pregunta. Moitas veces fixámonos no fondo, fixámonos na estética e non no fondo. É eh, unha cousa que debatía un día con, con, con Guille. Fixádevos nos entroidos, por exemplo, eh, os galáns, as madamas, cando bailaban, non? ou determinados personaxes, levaban o mellor calzado que tiñan, Para ¿no? que se vira non? o poder, o mellor calzado que tiñan. Cal era o mellor calzado que tiña unha persona nos anos 40 ou 50? Un zapatos, un zapatos. Cal é o mellor calzado que ten hoxe un rapaz? Unhas Nike, Flower, Power, non sei que tal. Pode bailar con Nike ou ten que bailar con zapatos? Ai, non digo nada, deixo aí. Bueno, pero para que entendades, cal é ao fondo, a forma, a estrutura e o significado, que era o que primaba, o mellor calzado para demostrar o teu poderío, o que tinham que ser zapatos. Bueno, pois pues eso podemos aplicar a moitas cousas. Moitas grazas e agora quedamos nos pasos finais.